Ola, bons días. Todo está previsto aquí en San Cristovo de Cea para a celebración o vindeiro domingo da fase final do campeonato da Liga Galega de Bandas de Gaitas. Mais de 4.000 gaiteiros, non só de Galicia, senón mesmo do resto de España e algúns nesta ocasión tamén de Sudamérica, daránse cita aquí en Cea, terán oportunidade de probar o seu pan, terán oportunidade de participar neste campeonato, se queren se poderán achegar a ver cousas, xoias tan fermosas como Oseira ou o Museo Liste, en fin, terán un día nun dos concellos máis fermosos da provincia de Ourense. E nós estamos a facer hoxe este programa para contarlles a todos vostedes o que se está preparando, o que a acontecer o vindeiro domingo e mesmo o día anterior, o sábado, porque aquí neste lugar se a celebrar a final dos gaiteiros solistas. Pero agora, e para situarnos, imos facer un percorrido por este concello de San Cristovo de Cea. Situado no noroeste da provincia de Ourense, o concello de San Cristovo de Cea é coñecido en toda Galicia polo seu pan, o pan de Cea, e polo mosteiro de Oseira, tamén chamado o Escorial Galego. Eses son, sen dúbida, os seus dous grandes emblemas, un gastronómico e outro monumental. Pero neste municipio hai máis cousas de interese. Integrado na comarca de Carballiño, o concello, que fai fronteira coas provincias de Lugo e Pontevedra, ten 92 km cadrados de extensión nos que viven arredor de 3.400 habitantes. Organízase en 13 parroquias e 83 entidades de poboación, todas elas preto da Estrada Nacional 525 que atravesa o municipio de leste a oeste. A Serra da Martiñá marca a parte norte deste municipio, con alturas superiores aos 1000 metros, desde as que se poden contemplar longas ladeiras salpicadas de bosques, con regatos, prados e pequenas aldeas nas que son frecuentes esceas do mundo rural. Cabreira, Vales, Vilanfesta, Arenteiriño ou Confurco son algúns dos lugares que se ven desde o alto da Martiñá, unha serra abrupta castigada como outras moitas de Galicia polos incendios forestais. Aínda así, carballos e castiñeiros abundan nestes lugares e comparten terreos con piñeiros e eucaliptos destinados ao aproveitamento forestal. Ao fondo, o val de Oseira, coas torres do mosteiro presidindo a paisaxe. A parroquia de Oseira é unha das máis importantes do municipio e de feito foi concello propio ata o ano 1835, igual que Mandrás no extremo oposto na fronteira con Lugo. O conxunto arquitectónico situado á beira do mosteiro é un fermoso recanto que invita ao lecer. O río Oseira e a carballeira que hai ao seu carón completan unha oferta máis que atractiva para o visitante que pode descansar á sombra mentras espera a hora das visitas do mosteiro. Hai moitos miles de anos que estas terras de Cea están habitadas. Culturas moi diferentes pasaron ao longo da historia polo que agora é o concello de San Cristovo de Cea, e todas elas deixaron algún vestixio. Mámoas, castros e ata algún dolmen indican que neste lugar houbo xente moito antes dos romanos. Na actualidade, hai en Cea un interesante percorrido polo seu patrimonio histórico-artístico que imos iniciar na parroquia de Covas, moi preto da capital municipal. A igrexa barroca de Nosa Señora construíuse no século XVIII, no lugar no que antigamente había un castro. Din tamén algúns historiadores que neste mesmo emprazamento houbo un castelo medieval que foi derruído nas revoltas irmandiñas. A carón mesmo da estrada localízase un peto das ánimas, coa imaxe da Virxe do século pasado. Un dos templos parroquiais máis importantes de San Cristovo de Cea é o de San Facundo, cunha sinxela fachada románica de principios do século XII. A lenda conta que aquí sufriron os seus martirios os santos Facundo e Primitivo.
Pero é o mosteiro de Oseira o que marca a historia deste municipio desde principios do século XII. Tanto é así que o abade deste cenobio levaba o título de conde de Cea. Fundáronno no ano 1137 4 monxes benedictinos e 10 anos máis tarde outros monxes chegados a Oseira impuxeron a disciplina cisterciense, ata entón inexistente en Galicia. Os monxes viviron no mosteiro ata a desamortización de Mendizábal, pero no ano 1929 volveron tomar posesión de Oseira, nome que parece indicar que en tempos houbo osos por estas terras. O conxunto monumental encerra nas súas diferentes edificacións unha interesante variedade de estilos artísticos, desde o románico de algunha das partes da igrexa, a construción máis antiga, ata o barroco da fachada principal do mosteiro, na que chaman a atención as columnas salomónicas que encadran a porta de acceso. O concello de Cea, a terra do pan e tamén a terra das gaitas esta fin de semana. Xosé Luís Valladares, todo un acontecemento para o concello que chega aquí máis de 4.000 gaiteiros de todos os lugares. Así. Efectivamente, é un acontecemento moi importante para o concello de Cea, porque a verdad que enfrentarse a tantos gaiteiros e a tantas gaitas vai ser un problema, sobre todo tendo en conta as dimensións e a capacidade que ten un concello tan pequeno como a noso. Pero bueno, con esforzo, con valentía e con moito cariño vamos a ver se sacamos adiante este certamen. O que acontece, señor Valladares, é que aquí en Cea tamén xa están algo acostumados ao tema das gaitas, porque teñen moi boas bandas de gaitas. Efectivamente, deso presumimos, efectivamente, porque xa desde o primeiro momento a banda de gaitas de Cea pois despuntou. A prova dela é que xa ganou 4 ou 5 campeonatos, que é unha cousa importante. En 9 competicións que levamos xa, esta vai ser a 10ª, pois ganar 4 ou 5 cando o nivel das gaitas cada día vai mellorando, xa xa bo, por todos que haxa competencia, pois é moi importante. Aquí temos moitos gaiteiros e gaiteiras, bueno, estamos orgullosos delo porque efectivamente é unha actividade cultural moi importante e, bueno, mientras fan eso, líbranse de fer outras cousas. Eso é certo. O campeonato, esta fase final do campeonato, a se celebrar nos terreos do polideportivo, do campo de fútbol. Xa pensou vostede, supoño que sí, pero como se vai arranxar o tema dos aparcadoiros? Porque claro, cos gaiteiros chegan moitas persoas. Sí, efectivamente, o dos aparcadoiros é unha das preocupacións que en principio máis me fixo doer a cabeza. Pero bueno, sobre todo o que é para dar arranxo a 130 ómnibus, porque bueno, os coches pequenos, coches particulares, pois buscan sitio, ven no pueblo, ven noutros sitios, sin problema de ningún tipo, pero os ómnibus era un problema. Pero bueno, eu creo que preparamos unhas esplanadas ao carón do campo de fútbol, que creo que vai dar capacidade para meter tantos ómnibus. E despois, como dixen, os turismos, pois esos non teñen problema, porque nun sitio ou noutro buscan... É dicir, que as xentes que se queran achegar aquí a Cea non van ter problema. Sí, de aparcamento non van ter problema, porque outra das posibilidades que estamos barallando é que se temos autorización da empresa constructora que está facendo as variantes de Cea, van poder aparcar ali, e ali hai espacio suficiente para meter miles e miles de coches. O sea que por ese aspecto podense acercar que non hai problema ningún. Señor Valladares, unha fase final do campeonato que chega xusto pois 2 semanas antes de outra grande festa aquí en Cea, que é a Festa do Pan. Efectivamente, mira que... É un adianto. Que coincidencia. É un adianto, non? Unha preparación. Unha preparación xa do que vai ser a Festa do Pan. Bueno, canto máis actividades teña un pobo, máis día a favor do pobo, a xente pois ten máis distracción, ten onde pasar o tempo, e bueno, tamén promocionamos o pobo, que é unha cousa moi importante, e sobre todo promocionamos a parte da banda de gaitas, a parte das gaitas, promocionamos o produto máis emblemático do pobo de Cea, que é o famoso pan de Cea. Xosé Luís Valladares, moitísimas gracias. Gracias a vos unha vez máis pola amabilidade que tendes con este concello.
Nos vimos aquí sempre encantados, señor alcalde. Xa sei, é por eso, para min é un honor que estedes Non porque haxa un bo pan, senón porque hai moi boa xente que nos recibe sempre de maravilla. Todo é bo, a xente, o pan, etcétera, etcétera. Bueno, pois moitas gracias. Gracias. Nos estaremos, por suposto, aquí o vindeiro domingo, emitiremos en directo para todo o mundo esta fase final do campeonato da Liga Galega das Bandas de Gaitas. Teremos oportunidade novamente de levar para casa algunha peza de pan, que sempre é importante. E, bueno, neste campeonato, pois, decidirase quen han ser os campións en cada unha das categorías. E na primeira categoría, na que está precisamente a banda daqui de Cea,